A serie O Mundo Sombrío de Sabrina é unha serie de terror sobrenatural desenvolvida por Roberto Aguirre Sacasa para a Netflix, sendo baseada na serie de historias en cuadriños de mesmo nome. A serie é producida pela Warner Bros. Television, Emma Sosiasao, coma Berlanti Productions e Archie Comics. Roberto Aguirre Sacasa e Greg Berlanti sao os productores executivos, ao lado de Sara S.C.G., Ter John Goldwater e Lee Tolar Krieger. Entao confira onde vosé pode asistir ao Mundo Sombrío de Sabrina online. Onde asistir asterisco streaming, vosé. Pode asistir ás temporadas 1 e 2 na plataforma de streaming Netflix, basta ser asinante. Asterisco actualizado en 9 de abril de 2019. Sinopse da serie, Sabrina Spellman, Kiernan Shipka, é unha adolescente que luta para conciliar súa natureza dupla, metade brusa e metade mortal, en cuanto enfrenta forzas malignas que a ameazan, súa familia e o mundo en que os humanos habitan. Asista ao trailer, já asistiu ao Mundo Sombrío de Sabrina online. Deixe seu comentario, siga-o. Entreterse tamén no Google Noticias, clique aquí e en seguida aperte en seguir artigos relacionados.